Este proxecto nace como un estudo científico, numérico, por dicilo así, de reconto do uso do galego nos cemiterios, pero despois ten unha vertente social moi significativa, que é non quedar aí e, a partir do estudo desas cifras, buscar aumentar o uso do galego no ámbito funerario, que é en moitos concellos ridículo, tendo en conta a cantidade de veciños e veciñas galegofalantes que hai, na maioría deles unha gran porcentaxe, pero que non se traslada cando se hai que despedir dos seres queridos. Este sábado convidamos a todas as familias, a todas as familias que quixeron participar, que ela identificou e ten un estudo de que teñen os seus epitafios e as súas lápidas en galego, e vamos a facer un acto dun descubrimento dunha placa no cementerio de San Martiño ás 7:30, e logo nos vamos a trasladar ao local social de San Martiño, donde se vai abrir a exposición, e vamos a ter ali un pequeniño acto coas familias que vayan a asistir.